Na Xuntanza realizouse unha valoración positiva das actuacións realizadas durante a campaña do ano 2020, na que non se registraron incidencias salientables en canto ao uso fraudulento de uva foránea. Así mesmo, Emilio González informou de que durante o transcurso da vendima, a Garda Civil, a Policía Nacional e a Policía Autonómica realizarán operativos de vixilancia nos territorios das distintas denominacións de orixe, así como de control de vehículos nas estradas nacionais e nas vías secundarias para evitar a introdución de uva e mosto foráneos. O subdelegado do Goberno avanzou que, como en campañas anteriores, farase especial fincapé na vixilancia nocturna. Finalmente, resaltou os resultados satisfactorios na reducción de casos de fraude conseguidos coas tarefas de coordinación na vixilancia e control de entrada de produtos vitivinícolas foráneos, polo que se agarda que a tendencia continúe á baixa durante esta campaña.